Benvidas a un novo directo de Balea Vermella. Merculladevos connosco no coñecemento científico. Hoxe falamos sobre física para comprender o máis pequeno. Comezamos. Hola Xavi, que tal? Hola, Xavi. oídesme ben? Sí, Perfecto. ti a nós? Está ben, perfecto. Moi ben. Pois nada, con quen falamos hoxe, que xa o anunciamos por redes, pero para quen non coñeza, ele é Xavier Cid Vidal, que é doutor en Física de Partículas pola Universidade de Santiago de Compostela e desde o 2007 ata o 2012 foi investigador do grupo de altas enerxías da Universidade de Santiago de Compostela no experimento LHC-B. Desde xaneiro de 2013 ata decembro de 2015 foi Research Fellow in Experimental Particle Physics no CERN. E actualmente é investigador Ramón y Cajal de Física de Partículas na USC. Non sei, Xavi, se queres engadir algo No, ou... está perfecto. Parecenos bastante impresionante. Grazas. Creo Pero, que decir, afortunadamente, vamos, hai moita xente brillante en que facemos física desde Galiza, o sea que Comenta aquí Darío, que foi alumno teu, Darío dos Ondas Ideas. É que a Darío xa o sea, teño, o sea, porque sei que se chama Darío, sei que faz moitas cousas, pero non o teño localizado e gustaríame, o sea que xa o intentarei localizar máis, porque, o sea, joder, porque eu sabía que nos tíamos que coñecer, pero non te teño localizado e agora, bueno, díchesme unha pista máis, así que xa intentarei localizarte ainda máis, porque... Despois de fora de micro xa facemos tamén aquí de... Vale. Claro. Chamenteiras e xa fuimos en contacto. Tes Darío aí a oportunidade para convidalo polo chat a Ecos de Xigantes, así que nada, aproveita agora para que faga así unha rolda de presenza e despois se anda por aí tamén o da camisola, perfecto, xa que complete todos os tweets de ciencia en galego. Pois, oye, sería... Comenta Gonzo Mordor de que tedes que participar ti e máis el, entendo, nun dos concursos de Ecos de Xigantes, que fan así varias preguntas relacionadas con diferentes cuestións científicas, sobre todo as que dominan eles, de a física, ciencias ambientais, bioquímica... Vale, pois sí, podemos intentar. Gonzo Mordor creo que tamén sei quen é, que é compañeiro de promoción, de feito. Mira, aquí Darío que déchesme clase de métodos matemáticos un seminario para... Vale, pero teríamos que dicir tamén que curso. Claro, creo que o que quero decir é que igual foi unha materia curta ou algo así que igual... No, a ver, sería, porque eu tampouco teño nada outra clase. Claro. 2011, madre mía, vale, pois foi cando estaba... Bueno, podo intentar co teu nome e o ano. Non imos falar do dos baños. Eso tamén, sí. Pero eso fora de... Eso como non é suficientemente científico para falar por aquí. Pero... Vos non sabedes, pero despois en Balea estamos pensando en facer after party. Ah, sí? Claro. Despois aí... Eso sí. Salsa rosa. Pois 2011, despois sei buscar, porque con esas pistas xa teño un dato máis para localizalo. O sea que... Ben, pois se queredes entramos así un pouco en fariña xa, non? Perfecto. Eu creo que cando se fala de física todo o mundo ten a cabeza o CERN inmediatamente, non? É o primeiro que se nos ven á cabeza cando falamos de física de partículas. Entón, antes que nada, gustaríanos que nos aclarases e que nos explicásemos un pouquiño que é exactamente e cal é o obxectivo do CERN. Vale. Queres utilizar a diapositiva? Sí, iba a decir, xa sei que é moi Vale. tópico, pero igual é máis entretido se me apoio niso. Perfecto. Vale. Non sei se tes preparado, meto xa. Sí, ti dalle, xa irei buscando a transparencia, sí. Védela. Sí. Vale.
Vale, comentade aí no chat xa vedes se tedes algún problema, pero bueno, eu penso que sí. Teño as cousas un pouco organizadas de acordo cos temas que comentamos, pero quero dicir, hai cousas que saltarei e cousas que podo volver atrás, así que se é un que chama atención cando pase para diante, pois decide, oye, volvo atrás que quero ver que era eso que tiñas aí, va. Entonces, isto de momento aquí. O sea, sobre o que é o CER, en principio, a CERN son as siglas en francés de Consello Europeo para a Investigación Nuclear, e nace no ano 54 como parte do Plan Marshall, de feito. Europa, como, bueno, todos sabedes, despois da Segunda Guerra Mundial queda bastante devastada, e entón, bueno, pois o Plan Marshall, como tamén supoño que a maioría temos estudado, pois foi unha idea dos Estados Unidos para intentar investir diñeiro en Europa, para axudar a reconstruir Europa e para conseguir que Europa fose un socio comercial fiable, non? E, bueno, tamén militar, supoño. Como parte dese esforzo, pois decídese que hai que facer un laboratorio internacional de física de partículas, entonces escollese Xinebra, que é Suiza, porque é un país bastante neutro, non? E construíse o CERN ali. De feito, o CERN está na fronteira franco-suiza. Se vedes aquí bueno, estou movendo no rato, este é o laboratorio, e a fronteira pasa realmente polo medio do laboratorio. É dicir, ti non sabes, estando dentro, non hai nada físico que separe un país do outro, entón, ti non sabes se estás en Francia ou estás en Suiza realmente. É como unha especie de... O sea, hai unha entrada única para o laboratorio e unha saída, pero dentro non hai ningún tipo de separación. Entón, desde ese punto de vista, é totalmente internacional. Bueno, o paradóxico do asunto é que, ainda que nace no ano 54, como digo, como unha cousa subsidiaria, case o que había en Estados Unidos, hoxe por hoxe é máis importante que nada que haxa nos Estados Unidos, seguramente en ningún outro lugar do mundo a nivel de física de partículas. Feito, agora hai moitos estadounidenses, entre xente de outros sitios, que veñen traballar a Xinebra, non? Entón, bueno, ten moitos aspectos ideais no sentido da colaboración científica de distintos sitios. Hai unha separación, non? O que se chaman Estados membros e Estados asociados. Os Estados membros son aqueles que contribúen directamente ao orzamento do CERN, e aí estaría, pois, coincide cos países da Unión Europea, máis ou menos, xunto con algúns máis, como vedes aquí na imaxe. En principio son todos europeos, quitando Israel, que non é Europa desde un punto de vista nin político, nin xeográfico, non? Pero tamén está. E a máis deso, despois hai xente de todo o mundo que participa como asociados, e aí entraría, por exemplo, pois, Estados Unidos, China, Brasil, e como vedes aí algunhas cifras, pois son xente de moitísimos países, moitísimas nacionalidades, e pois hai cousas un pouco ideais, non? E hai, pois, colaboracións onde están xente de Irán e Israel, o sea, países que son inimigos políticos ou máis non poder, pero que para unha cuestión científica están colaborando xuntos, non? E rompe un pouco a fronteira política. Bueno, interrumpídeme, porque eu sigo falando aquí, se vedes que hai unha cousa que querades comentar ou tal, interrumpides, me o dicides. A nivel organizativo, este tema de todos estes países, agora mesmo, os que forman parte da Unión Europea siguen unha estrategia conxunta ou... Creo que non, creo que hai supoño que non estou seguro. Imagíname que a Unión Europea como tal terá algún tipo de rol de observación, pero é certo que, por exemplo, se mirades aí os países que hai, vedes que Irlanda non está, Irlanda está na Unión Europea, é dicir, non hai un solapamento total e absoluto, co cal supoño que non pode tomar a Unión Europea unha posición máis activa por culpa disso. Sí que é certo que, por exemplo, o CERN participa en programas de financiamento europeos, pois Marie Curie, este tipo de cousas, pode participar como un organismo especial, a Unión Europea tendo designado como un organismo especial de investigación, que participa, pero sí que non hai unha coordinación como tal directa, non?
entendo. De feito, o motivo de que Irlanda non estea, ahora que o comento, é algo bueno, simpático, non? Porque o CERN ten a palabra nuclear dentro, non? Entón, creo que os irlandeses esa palabra delles un pouco de alerxia, porque eles son un país que están moi fortemente, o sea, que son moi neutrais, tampouco están na OTAN, se non recordo mal, é dicir, non queren saber nada de... Entonces, creo que a palabra nuclear dalles un pouco de repelús, e por eso non queren estar no CERN directamente. Ainda que sí que hai universidade, por exemplo, no noso experimento da HCB hai universidades de Irlanda, pero directamente como país non están no CERN, non? Curioso, non? Porque, o sea, é como que a palabra nuclear implica moitas cousas que non son necesariamente Sí, é certo. guerra nuclear, nin bombas nucleares, non? É como... No, e ademais que o CERN, o sea, na física moderna actual, unha cousa é a física nuclear e outra cousa é a física de partículas. Logo, despois podemos comentar. Os núcleos atómicos están compostos por partículas máis pequenas e o CERN o que facemos sobre todo é estudar esas partículas máis pequenas, como son os protóns ou os quarks ou electróns ou muóns, e non estudamos tanto os núcleos en sí mesmos. Hai algúns pequenos experimentos no CERN que se dedican á física nuclear, pero non é a misión principal. Hai outros laboratorios de física nuclear en sí mesma que estudan o núcleo globalmente, máis importantes que o CERN en respecto á física nuclear. É dicir, que o CERN hoxe por hoxe é un laboratorio de física de partículas, sobre todo, non de física nuclear, non? Ata nese sentido, a palabra nuclear aí é unha cuestión casi que está desfasada, non? Claro. Pois non sei, se queredes sigo comentando. Sí, continúa, sí. Entón, o objetivo do CERN, porque isto é unha cousa que tamén ás veces a xente non entende ou penalízanos desde un punto de vista sociolóxico, porque o CERN non é un laboratorio de física aplicada, non queremos construir nada, non? Queremos responder preguntas moi importantes que nos levamos facendo desde sempre como especie, non? Pois que a materia, porque o mundo que nos rodea é como é, non? De onde ven, que foi o que nos levou, que foi o que levou o universo a ter a forma que ten hoxe por hoxe, as diferentes pezas que compoñen a materia, como están unidas entre sí, pero nos non queremos atopar ou descubrir un novo aparato que construa algo, non queremos curar unha enfermidade, ainda que despois, se hai tempo, podemos comentar que de forma indirecta si acadamos algúns deses obxectivos, non son o obxectivo principal. O obxectivo principal é a ciencia pura, responder preguntas, e creo que tamén ás veces, como dicía antes, penalízanos no sentido de que hai xente que gastan moito diñeiro e non descubren un aparato novo ou non ten unha aplicación directa ao que nos facemos, pero todos os desenvolvementos moitos dos desenvolvementos que houve no século XX ou principios do XXI que levamos tienen detrás un descubrimento fundamental. Por exemplo, todo o que é a microelectrónica que está detrás dos teléfonos móviles, ordenadores, mesmo pues, o que estamos facendo agora hoxe, non? De comunicarnos a través de internet. Toda esa microelectrónica ten detrás todos os desenvolvementos que houve na física cuántica de comezos do século XX. É dicir, que isto é tamén super importante para o noso futuro, non só para entender, sino tamén para que poida vir máis adiante. É que agora que dices o de internet naceu no CERN, non? Tamén, efectivamente, é un exemplo adicionalmente dos beneficios indirectos, non, que ten a nosa investigación. Internet ou as pantallas táctiles tamén se desenvolveron en parte no CERN, porque non era ese obxectivo fundamental, pero sí que era o que o sea, unha especie de tecnoloxía que se desenvolveu como subsidiaria o que se quería facer, a cal logo se viron moitas aplicacións. Claro. Comenta tamén aquí, Gonzo, refixere, por exemplo, ao uso de aceleradores de partículas na radioterapia, non? Sí, por suposto, en toda a cuestión de como se chama, de física médica, de física radiolóxica, está moi correlacionada tanto a nivel de detección como a nivel de tratamento, non?
hai hospitais, en Galiza hai hospitais dese tipo que teñen aceleradores, pequenos aceleradores dentro para producir radioisótopos e toda a cuestión da física médica, evidentemente, nace tamén, é unha das fillas, non, da física de partículas inicial. Por lo tanto, é outro exemplo moi bo que habitualmente tamén utilizamos, claro. Bueno, entón, para continuar, xa quizáis rematar esta parte, entón, para contestar estas preguntas, ás veces, sobre todo polo que se ve pois, a través da televisión ou do concepto que temos, ás veces ten un concepto da ciencia como unha cousa que fai unha persoa nun laboratorio, cunhas probetas e nada máis, non? É a física de partículas. Normalmente a ciencia en xeral non é así, pero a física de partículas aínda é así menos. Para conseguir os descubrimentos en física de partículas fan falta moitos elementos e que todos son complexos e todos son bastante grandes, por decirlo de algún xeito, non? O primeiro que un precisa é un acelerador que podemos imaginar pois, como unha, bueno, non imaginamos, é unha máquina que é capaz de acelerar a partículas a prácticamente a velocidade da luz para facelas colidir unhas contra outras. E nesas colisións, digamos que no momento que se produce esa colisión podemos analizar en detalle as componentes máis fundamentais da materia e tamén ver como se relacionan entre sí. Despois, alrededor dos puntos de colisión, porque os aceleradores nos aceleradores circulan as partículas e esas partículas fanse colidir nuns puntos no espazo do acelerador, non colisionan en todas partes, colisionan nuns puntos concretos e alrededor deses puntos de colisión temos detectores, que eso sí que os podemos imaginar como cámaras de fotos que fan millóns de fotos cada segundo. No caso do LHC, o LHC produce colisións cada 25 nanosegundos, de forma que temos 40 millóns de colisións cada segundo. Entón temos alrededor deses puntos de colisión esas cámaras de fotos que están constantemente tomando fotos a unhas velocidades incribles para logo poder estudar que foi o que sucedeu. Comentaba aquí Gonzo Mordo de unha cadea de grandes electroimáns. Supoño que se refire ao acelerador. Sí, o acelerador para manter as partículas, como digo, van a case velocidade da luz, entón podémolo facer a analoxía cando un vai conducindo. Claro, cando un vai conducindo ten unha curva, un ten que frenar, porque se toma a curva moi rápido, o coche vaise en línea recta, non ten unha inercia a non tomar a curva. Entón, o que precisamos é unha forza que, digamos, permita a partícula seguir a trayectoria circular. Entón, a maneira de conseguilo é a través efectivamente, de electroimáns que teñen campos magnéticos intensísimos que permiten, entón, atraer a partícula e permitir que siga nesa trayectoria circular. Eses electroimáns, para conseguir campos magnéticos tan fortes, precisamos un pouco, non sei, para os que teñades algunhas nocións de física, hai unha proporcionalidade, non, entre a intensidade e o campo magnético que un xera. Entón, para xerar campos magnéticos tan grandes, necesitamos intensidades moi grandes. Se un colle un cable normal e corrente de cobre e somete esas intensidades tan inmensas como as que temos nos imáns do LHC, o cable funde inmediatamente. Non hai ningún cable que consiga aguantar esa intensidade, porque todos os cables, por moi bons que sexan, van ter un certo nivel de resistencia eléctrica. Entón, a maneira de evadir ese problema é traballar co que se chama supercondutores. Os supercondutores son un tipo de materiais que cando son sometidos a unha temperatura moi baixa, prácticamente do cero absoluto en Kelvin ou menos 273 en centígrados, teñen cero resistencia eléctrica. Podes meterlle tanta intensidade como ti queiras que non vai ter resistencia eléctrica.
Entón precisamos eses supercondutores para poder xerar os campos magnéticos suficientes para manter os protóns na trayectoria. E xa para completar a cuestión, que é bastante chula, claro, entón temos que ter os aceleradores a unha temperatura prácticamente do cero absoluto, para conseguir ese réxime de superconductividade. Ademais, tampouco queremos que os protóns nos choquen contra borralla ou restos de cousas que poda haber no aire e que nos estraguen as colisións. Entón, o que temos é un baleiro moi grande, é dicir, temos absolutamente nada, e non temos nos aceleradores absolutamente nada que poda interferir cos protóns. Entón, se sumamos eses dous efectos, que é un baleiro moi absoluto e unha temperatura moi baixa, temos un entorno que é realmente hostil, non? Ainda que xusto localizado esa zona, pero un entorno que temos un baleiro máis grande e unha temperatura máis baixa do que temos no espazo exterior, non? No que podemos ter no exterior da Estación Espacial Internacional, por exemplo. Entón, realmente, ese é un dos motivos, non? De que sexa ao mesmo tempo caro, pero tamén de que toda a tecnoloxía que se está desenvolvendo aí logo pode ter outras aplicacións, non? Porque toda a cuestión do frío e do baleiro, desde logo, pode ter aplicacións industriais moi claras. Sí, sí. Bueno, o que me estaba preguntando, o tamaño destes aceleradores, como é? Despois teño unha Vale, foto perfecto. para comentar, vale. Bueno, simplemente para rematar esta parte, o último que fai falla para contestar estas preguntas é un grupo moi grande de persoas, non? Si seguistes a serie como a serie esta de Big Bang Theory, ali parecía que eles 4 ou 3 facían todo eles sós sin prácticamente ningún tipo de colaboración. Era unha licencia artística que se tomaban na serie, non? Porque lles interesaba, pero a realidade é que todo isto para poñelo en marcha fan falta miles de persoas. Cando digo miles, digo realmente miles. As colaboracións que, por exemplo, analizan os datos do LHC están compostas por miles de persoas. Os artigos que eu publico dentro del HCB, que é a colaboración na que traballo, teñen 1000 autores. É dicir, nós somos, todos enténdese que puxemos o noso grande arena para que todas as publicacións poidan sair adiante. E non só somos físicos, senón que hai enxeñeiros, hai técnicos, hai persoal de apoio, e por outro lado tamén está a xente que fabricou e manexa o LHC, o acelerador en si mesmo, que ese non é eses non publican non son autores das nosas publicacións, pero que tamén sin eles sería evidentemente imposible publicar nada porque non teríamos as colisións. Entón, quizás o elemento máis importante de todo este fío non son as persoas. Claro. E por moverme un pouco o que decía Javi, espera, de como son os aceleradores, o tamaño. Aceleradores, sí, teño aquí esta outra animación. Entón, isto que vedes aquí, isto é o LHC. O LHC é o proxecto máis importante dentre os que ten o CERN. Entón, é un anel de 27 km de circunferencia, que corresponde máis ou menos a 8 km de ancho, que está en Xinebra. Isto que se ve aquí é o lago Lemán. Vedes o meu rato, por certo, non? Sí, vamos, eu sí. Non sei no chat comentade se vedes o rato, pero eu penso que se ve ben. Eu teño en pequeno a pantalla, así que... Vale. Pois isto que se ve aquí é o lago Lemán, e isto que se ve aquí, por exemplo, é o aeroporto de Xinebra. A cidade, o centro da cidade está aquí, fora da imaxe, e a fronteira entre Francia e Suiza ven como facendo unha trayectoria máis ou menos paralela ao lago. Entón, para a esquerda é Francia e para a dereita é Suiza. De forma que o acelerador vedes que está parte en Francia, parte en Suiza, é dicir, os protóns cada vez que van circulando a velocidade da luz están constantemente cruzando de Francia a Suiza sin maior problema. Isto vai un pouco na línea do que comentaba antes de que a ciencia non entende de fronteiras. Entón, evidentemente, non podemos ter este acelerador na superficie, porque aquí hai casas, hai xente, hai persoas,
Entón está baixo terra, en concreto está a 100 metros baixo terra. Hai nos anos 80 construíse este túnel, e xa se construiu coa idea de primeiro ter un primeiro acelerador que colidía electróns contra positróns. O positrón é a partícula, é a antipartícula do electrón, ten carga positiva en lugar de negativa, pero polo demais é igual. E entón, primeiro houve un primeiro experimento ou un primeiro proxecto que se chamaba LEP, que son as siglas en inglés de Large Electron Positron, era un acelerador distinto. Entón, cando rematou o proxecto do LEP, a finais dos anos 90, desmantélase o acelerador, o túnel queda, e construíse o LHC, que é o que está agora. Pero en principio é o mesmo. Entón, como digo, os protóns circulan nunha dirección e na dirección contraria e coliden en 4 puntos. Temos 4 experimentos grandes que son CMS, Atlas, ALICE e LHCb. Están situados máis ou menos nestes puntos que poño aquí. No que nós traballamos na Universidade de Santiago, no ICFAI, en LHCb, pero hai 4 e, como digo, cada un deles teñen polo menos 1000 colaboradores. LHCb e ALICE son un poquinho máis pequenos, teñen sobre 1000, CMS e Atlas son máis grandes, teñen entre 2000 e 3000. Pero cada un deles, digamos, xa se ve un pouco nas fotos que son distintos, e a física ou as preguntas que pretenden responder tamén son lixeiramente distintas. Por poñer un pouco en contexto, sempre uso isto, de como do grande que é o LHC, non sei desde onde nos estades escoitando, pero, bueno, sumo que a maioría desde Galiza. Entón, bueno, vedes que si, por exemplo, estivese en Santiago, pois chegaría un extremo a Bertamiráns e outro extremo ao centro de Santiago, máis ou menos, ou se estivese en Vigo, pois chegaría desde Porriño ao centro de Vigo tamén, máis ou menos. Era un acelerador realmente grande. Que pasado. De feito, por volver un pouco atrás, nos normalmente a maioría, cando estamos ali no CER, traballamos aquí, no sitio principal. Bueno, vedes que os que están en Atlas, pois teñen basicamente que cruzar a rúa e xa están no seu experimento. Bueno, mas coller un ascensor para baixar 100 metros, pero nós, por exemplo, para ir ao LHCb, bueno, podemos ir en bicicleta, é factible, pero se non hai que ir en coche, e desde logo que están aquí no outro lado, en CMS, teñen que ir en coche, porque isto hai que meterse por varias estradas secundarias, por aquí pola campiña francesa, e leva tempo, porque realmente o acelerador é grande, non? É un experimento que hai que moverse en coche dun lado para outro. Tamén, por dentro do propio acelerador, hai seccións bastante longas que se pode ir, pero claro, estamos falando de 27 km, entonces hai bicicletas para que a xente poda ir dun lado a outro, por debaixo da terra, sin ter que sair, coller o coche e volver baixar outra vez, non? Claro. O sea, podes E percorríchelo enteiro? o experimento. A ver, Baixa. Sí, hubo dos diti preguntas. Iria. Podes moverte en bicicleta por dentro do CERN, por debaixo. Sí, polo túnel. Sí, polo Que túnel. guai. Sí. Eu percorrí... Se ti o percorreras enteiro, é dicir, fixeches todo o percorrido algunha vez? No, porque, a ver, enteiro non poderías, no sentido de que o que un ten baixo terra é o túnel, e chega un punto que, evidentemente, estes experimentos, vedes as fotos, están baixo terra, pero son cavernas moi grandes. Sí. Entón, claro, chega un punto que non pode seguir andando, porque chega onde está a caverna e xa non ten sitio para salirse, volver a entrar, é un pouco máis complicado. Non sei se houve ninguén que realmente percorrer os 27 km por arriba. Eu que sí que teño feito, teño ido estes 4 experimentos, bueno, sobre todo o LHCb teño ido moitísimas veces, os outros menos, pero sí que os teño visto todos. Pero non, o sea, e teño camiñado polo túnel, bueno, algo. Sobre todo hubo unha época que eu era guía, e entón baixábamos moito a facer visitas con xente de todo o mundo, e aí, pois, claro, camiñabas moito, vías moito zonas, pero tampouco podías facelo todo por iso que comento, non? Pregunta Bea se nas visitas levan a xente por aí. Sí. Agora mesmo co tema da pandemia, supoño que estará todo, creo que non está habendo visitas porque non se pode ir, pero sí, no, o sea, en concreto, bueno, podes ir no día a día, é que agora mesmo o acelerador está parado, non estamos tomando datos. Está habendo cambios tanto nos experimentos como no acelerador,
e agora mesmo todo está parado, retomaremos seguramente a toma de datos o ano que ven. Desde o punto de vista é unha mágoa que haxa pandemia, porque agora era un momento moi bo para visitar, porque cando estás tomando datos non podes estar aí porque é perigoso. Entón, durante a eu estiven cando estaba vivindo en Xinebra, cando era fellow no CERN, coincidimos unha época desas de paradas, organizáronse o que se chaman Open Days ou días de portas abertas, onde vai xa, pues, entón convirten o CERN nunha especie de parque temático onde viñeronos, non sei, 10.000 ou 20.000 persoas a ver todo, entón tíamos grupos constantemente baixando e había unha ruta, non, que vías, pues, unha parte do experimento, vías outra, vías unha parte do túnel, logo volvías a ir. A verdad que estaba super ben, tiña moitísimo éxito. Este ano, de feito, creo que no 20 había un Open Day tamén planeado que houbo que anular polos motivos que xa sabemos todos. E imagínome que en canto volva, o sea, en canto as cousas volvan ao normal, volverán a organizar días dese tipo. En xeral, durante a época ainda que non sexan días de portas abertas, sí que se poden visitar, simplemente que hai que organizalos. O CERN ten un servizo de visitas bastante, como se chama, eficiente para este tipo de cousas. De feito, hai moitos centros de ensino de secundaria, sobre todo, de Galiza, que teñen levado os seus estudantes a visitar o CERN e teñen visto estes experimentos. Bueno, hai moitas vocacións que naceron de aí, moitos alumnos que entraron na carreira grazas a iso, seguro. Ten que ser impresionante. Con respecto ás visitas, temos así varias preguntas por aquí. Preguntan si erades como guías turísticos para o LHC. Despois, Cris pregunta se se pode facer isto en bicicleta. E Atomic Nut pregunta se deixan baixar comida por escáner biométrico. A ver, por partes. Se éramos como guías turísticos, realmente sí. De feito, o CERN, é que no CERN hai dúas categorías laborais, digamos. Hai unha categoría que é xente que é pagada polo propio laboratorio e xente que está, como que se chama, usuaria. Eu agora mesmo teño un despacho no CERN, pero eu son usuario. A min que me paga, neste caso, pois, o Ministerio ou a Universidade de Santiago. Entón eu participo nun experimento, teño dereito a ir ali cando queira, porque eu participo nun experimento, como digo, e podo baixar, podo entrar con todos os dereitos, pero eu son usuario, a mí non me paga o CERN. Cando eu estive ali 3 anos como Research Fellow, eu era membro do laboratorio, eu era parte do staff do laboratorio e a mí pagaban o laboratorio. Entonces, naquele momento, eu, como era parte do laboratorio, a mí non me pagaban nada por ser guía, porque entendíase que era parte do meu traballo como membro do CERN. Se agora vou e fago de guía, sí que me pagarían algo por facer esa tarefa de guía turístico. Despois, a segunda pregunta era... quedeime coa última... Se se podían facer viaxes en bicicleta? Sí. Sí que se pode. De feito, nos últimos anos o CERN ten feito un esforzo bastante grande, bueno, por cuestións de divulgación e tamén cuestións turísticas, non? E hai unha ruta en superficie, non baixo terra, que digamos, sigue o percorrido do acelerador, que podes facer esos 27 km en bici, dun lado a outro, e entón vas chegando a cada sitio e chamanlle Passport LHC ou algo así. Entón ti podes ir na bici, vas parando en cada sitio, testes así unha pequena exposición que te explica o que non podes facer pola túa conta é baixar abaixo, para iso necesitas un guía. E por última pregunta da comida, eu creo que non pode, que hai xente que se tira abaixo moitas horas de Dios, o sea, que supoño que acabarán baixando cousas, porque bueno, como se chama, cabo de moitas horas, acaba sendo, pode resultar aburrido, pode entrar a fame. Claro. Moi descuidada, por exemplo, isto contabancho como cando para poder baixar tens que facer unha serie de cursos de radioprotección, e había un
contaban sempre a anécdota dun señor que, bueno, que estaba traballando cunha mostra radioactiva. Isto non era en concreto do acelerador, pero era unha cuestión que pasou no CERN, e estaba traballando cunha mostra radioactiva. Pois así fuchicando, acabou gardando no peto do pantalón, no peto traseiro, a mostra radioactiva. E a mostra quedou aí. E claro, un momento non pasa nada, pero se estás moito tempo, bueno, pode ser perigoso. Entón, despois o home, claro, había que estudar ben o efecto que fixo a radiación no seu cu, e entón ao final acabaron simulando o seu cu para ver o efecto que fixa a radiación, non? Entonces, bueno, usaban eso como exemplo de que había que ter cuidado con este tipo de detalles que a veces tomamos a broma, pero Iso parece entradilla esta dos Simpsons na que Homer sae da central nuclear cunha mostra Exactamente. radioactiva no peto, non? exacto. Ademais, que Pues foi algo así, pero na vida real, non? E sempre, despois te contaban como para que, de feito, a miña historia quedoume super sabes, agarrada na miña cabeza, para ter cuidado con este tipo de detalles, vamos. sí, simularon un cuno Giant 4. Exacto. Sí. Vale, despois por aquí hai un par de preguntas de Lovelands 15 que di que cando falamos de reptilianos e da fin do mundo, e despois de aí Darío tamén, se as bicis son para chegar máis rápido aos rituais satánicos. Creo que temos toda unha sección de maguferío relacionado co CERN, entón non sei se queres contestar agora ou máis adiante. As bicicletas non sei, como vos vexades. Decepciones con iso. Se queres, si, Xavi, non hai... Como ti vexas. Sí. Vale. Eu antes tiño un comentario, non sei, ti decías que eras usuario, non? Agora mesmo, estabas como usuario. Agora mesmo, sí. Cales son as posibilidades de que leves convidados? No, a ver, durante unha época era barra libre, casi. Despois, cando empezou todo este tema de que empezou a haber en Europa atentados, terrorismo islámico, este tipo de cousas, empezaron a ser máis cuidadosos. Pero, sí, o sea, con tempo e permisos podense levar convidados, sí. Vale, perfecto. Pois xa imos pensando entón o directo de Balea Vermella no CERN. Sí, eu estiven, bueno, se buscades en YouTube Galegos no Mundo Xenebra. Sí. Sei. Espera, vou no lanzar polo chat. Espera que busco. Aí saio eu, levei o equipo de Galegos no Mundo a ver el HCB e toda a pesca. Podes ver, bueno, desa época, pues, o meu despacho no CERN e toda a historia. Sí, levar os xornalistas da Televisión de Galicia a baixo o acelerador. Bueno, o detector. Vou facer un comentario localista mentre se busca. Fai moita gracia porque en Ferrol, cando decimos, eu son de Ferrol, e cando decimos que vamos a ir ao centro, sempre decimos baixar ao centro, ainda que o centro en realidad non queda máis abaixo, pero é como baixar ao centro. Entón, foi moita gracia cando xa dio de baixar o colidor, ¿no? Porque realmente aí sí baixas, ¿no? Pero é como esta cousa de Ferrol de baixar ao centro para baixar o colidor. Sí, é un pouco inconsciente, a verdade, pero en Xinebra tamén dicíamos... Baixas mogollón, ademais. Sí, en Xinebra tamén dicíamos baixar ao centro, porque o que... a verdade é que para ir desde o CERN ata o centro de Xinebra era todo costa abaixo. Entón tamén tíamos ese comentario, e realmente, o sea, que non é unha cousa de Ferrol, sabes que... Non é unha cousa de Ferrol. Sí. Di Laura Veiga que quere en directo de Balea, pero cun GoPro no casco da bici. Para iso necesitamos moitos Primes de Amazon, señores. Así que, non das suscripcións. Home, claro, haberá que invitar a Xavi a comer ese día. Claro. No. Si vides de visita estaremos encantados. O sea, de feito, sí que xa ten habido varios... Tamén había un que era de... Como se chama? Historias das... Non sei, era un que facía un xornalista. Eu sei que Manuel Vicente, se non me equivoco, estivo aí uns anos tamén, con Manuel Vicente Efervescencia. estivo en Xinebra, pero máis recentemente estivo Xavier Fonseca, que traballaba na Voz de Galicia, que tiña un programa que era Historias do Tempo, creo que era, se non recordo mal, e tamén estivo gravando en Xinebra. De feito, non sei eu se
Non sei eu si como se chama, tamén, que xa non me acordo, porque salín tamén nese programa. Xa non me acordo exactamente. Vale, preguntan tamén por aquí si é certo que no CERN hai unha estatua do deus Sí, Shiva, é certo, é certo. que é unha Eso imaxe moi bonita, moi esculpida, entra a que parte tiña da... puntos, non? É que iso tamén é outra anécdota. Ao final, en lugar de falar de ciencia, falamos de anécdotas, pero a verdade é que estivo simpático, porque o sea, o CERN recibe moitas visitas de VIPs, non? De primeiros ministros, de pues, presidentes de países, ministros de educación, de ciencia, etc. E típicamente, pois, moitos gustalles deixar unha pegada, pois tipo, pois regalar algo, non? Entón, un destes VIPs da India, que non sei que era exactamente, trouxose unha estatua, e unha estatua de Shiva, así, é un bicho con un mogollón de brazos. Está ali dentro do laboratorio. E houbera uns... entonces empezaran... Eu creo que, non sei isto como o dobo da galiña, non sei quen veu antes, pero sei que un Summer Studio, o sea, no CERN hai un programa de estudantes de verán que traen durante... Eu fun no 2007 estudante de verán, e fun ali 2 meses, entonces, bueno, paganche... Bueno, no concepto galego de paganche moi ben, no concepto suizo paganche moi mal, paganche algo e estás ali 2 ou 3 meses facendo un pequeno traballo de investigación e ademais métente a traballar, danche unha serie de clases e tal, con xente moi boa, está moi ben. E despois pues, coñeces xente de todo o mundo, sobre todo de Europa. E entonces, claro, pero son xente pues, que está coa carreira recién acabada e con ideas de todo tipo, non? Entón, quixeron facer unha broma que foi como facer como unha especie de falso documental dun sacrificio dentro do CERN, como un ritual satánico utilizando o tema do Shiva e tal. E despois como que foi como un leak, o sea, un vídeo filtrado, algo así, que se filtrou a YouTube. Claro, montouse gordísima, porque o management, bueno, a dirección do CERN non lle fixo ninguna graza, porque estaban xogando moitos cartos, que houbera eso, creo que botaron, o sea, creo que houve consecuencias tipo, non sei, expulsión ou consecuencias graves para os que fixeron eso. Caramba. Pero sí que hai estatua, confirmo, e confirmo que a coña de eu creo que veu o de rituais satánicos e tal, a raíz de que eses estudantes de verán quixeron facer iso, vamos. Claro. Vale, pois imos entón, se che parece, pasar o máis rápido posible, porque xa imos bastante mal de tempo, sobre mitos e así algunhas trolas que existen, sobre todo en internet, sobre o CERN. Vale, a ver, teño aquí estas transparencias de dous elementos máis ou menos recentes, non? Bueno, máis ou menos non tan recentes, porque creo que isto de Anxos e Demos debe ser xa de hai máis de 10 anos. El Barco igual é algo máis recente, é unha serie... El Barco é unha serie que había en Antena 3, que había unha acelerador de partículas que causaba que todo o mundo desaparecese e só quedaban os elementos o sea, os membros dun barco en concreto. E despois Anxos e Demos tiña que ver coa antimateria. Teño un vídeo pequeniño de 3 minutos, podémoslo ver e logo comentamos, se queredes. Vale. En marcha. LHC. Fijando sistema de retroalimentación. Partículas al 99%. Colisión de haces estables. Activar trigger de inyección. Tenemos señal en los monitores de luminosidad. Tenemos resultados. Desplazamiento de fotones. Abbiamo l'antimateria. Vale, pois o que vedes no vídeo
Canto de fantasmada ten isto? Claro. Ten... Non sei dar unha porcentaxe, pero é unha porcentaxe bastante alta. A ver, no vídeo o que se ve é que saen as partículas. A primeira parte ten un punto de realidade no sentido de que vense os protóns que circulan polo acelerador e logo hai unha colisión e logo alrededor desa colisión hai unha especie de acelerador polo que as partículas voan. O primeiro elemento de fantasmada é que se vos fixades os científicos están xusto enfrente a través dunha especie de cristal mirando, non? Sí. E Que vense mesmo serve para o COVID que para detectar o bosón de Higgs. claro, e non podemos estar aí por motivos de seguridade porque a colisións producen radiación ao final, e a radiación perigosa. De feito, cando hai colisión, non pode estar ali e non pode estar durante varias horas, porque queda o sea, hai elementos da caverna que se convirten, digamos, en radiactivos e hai que esperar un certo tempo ata que esa reacción marcha. Ou marcha ou desaparece, mellor dito. Entón, eso que se ve aí dos tipos mirando enfrente e vendo cousas fosforitas polo detector, eso non é así, evidentemente, non? Eso se detecta coa electrónica detecta esas partículas que pasan, pero non estamos ali. De feito, hai tarefas de monitoreo do detector. Eu teño feito moitísimas veces que chamamos shifts, que se traducirían como quendas, seguramente, que son, pois, estar monitoreando o detector durante 8 horas seguidas, pero falo na superficie, non estás baixo terra. Na superficie sí que vas vendo que todo estea ben, que o acelerador funcione, que o detector funcione, pero cunha certa separación. Por certo, que esas quendas son 24 horas, é dicir, tres turnos de 8 horas cada un deles, e pode tocar de noite, de tarde ou de mañá. Eu teño tirado moitas noites ali, por exemplo. Despois, outra cousa que se ve no vídeo, que tampouco é realista, é que as partículas, por algún motivo que non está claro, despois da colisión, volven outra vez como acelerador ou algo así. Iso, evidentemente, non é así, non pode ser así. Despois da colisión, as partículas siguen unha transitoria máis ou menos libre e desaparecen. Sabemos por onde pasan e nada máis. Non sabemos... despois acaban chocando cas paredes e páranse aí e acabáronse. Non podemos conseguir que volvan despois a un sitio concreto. E por último, que xusto que se está vendo agora na imaxe, o argumento nesta película era producir antimateria. Eso é verdade, nós producimos antimateria a moreas nas colisións. En cada colisión protón-protón prodúcense centos de partículas de antimateria, pero nós non podemos controlar esa, como digo, esa antimateria para onde vai, non a podemos acumular nunha caixiña como se ve aí, ou nunha especie de tubo, sí. A idea desta película, non vos quero facer spoilers, pero bueno, tampouco vos perdedes moito, é que querían acumular moita antimateria para logo facer unha bomba con eso. Bueno, eso non era o objetivo dos científicos, era o objetivo dos malos que querían roubar a antimateria para iso, non? E nós non podemos Os Illuminati, concretamente. Exactamente, non podemos acumular antimateria suficiente para producir ningún tipo de... para sacarlle ningún proveito, realmente, porque tamén se podría utilizar, por exemplo, para porque a antimateria ten a propiedade de cando se xunta con materia, que se dice desde un punto de vista técnico, aniquílase, produce luz, produce pura enerxía, e entón, claro, podría coller moitas partículas de antimateria, tiralas contra calquer cousa, porque a materia está en todas partes e o produto sería moitísima enerxía que sería como unha bomba, non? Pero non imos conseguir nunca, ou polo menos nas nosas vidas, eu creo que non imos conseguir suficiente antimateria para que eso suceda. Podemos conseguir partículas individuais na antimateria, pero non unha pelota de antimateria como se está vendo ahora mesmo na imaxe. Unha cousa que se ve aí, que sí que, bueno, está un pouco lograda, é que a idea desa especie de tubo é que a antimateria estea confinada
é dicir, que non toque as paredes, polo que estou dicindo, porque no momento en que tocas as paredes, a antimateria desaparecería inmediatamente. Entón, a única maneira de confinar é con campos magnéticos que, digamos, que fan que as partículas de antimateria circulen e non toquen nada, absolutamente nada, aí dentro hai un valeiro absoluto, ou habería, teóricamente, un valeiro absoluto. Entón, esa imaxe que se ve intentar representar iso, intentar representar unha estación na cal a antimateria está aí metida. Pero, como digo, en lugar de unha pelota, o que se ven son, o que conseguimos son átomos ou antipartículas, e teñen ese efeito, cando digo átomos, é porque teñen efeito antiátomos, no cal cambiamos un protón por un antiprotón e un electrón por un positrón. Entón, é un átomo invertido no sentido de que o núcleo ten carga negativa e o exterior positiva, normalmente ao revés, non? Estaba comentando por aquí tamén a Atomic Nut, ¿no? Que todos os aceleradores do mundo funcionando a vez non serían capaces de producir suficiente antimateria en décadas. No. O sea, É un pouco a idea. Non é tanto unha cuestión de... O sea, a antimateria tamén, de feito, non é só cuestión de aceleradores. Nos, o sea, recibimos antimateria, por exemplo, a nivel astrofísico, é dicir, estamos raios cósmicos, que son partículas individuais que nos chegan do universo, de procesos parecidos aos do LHC, pero que suceden no universo, e esas antipartículas chegan a nós e podense detectar, pero de forma individual, e nos aceleradores pasa o mismo. Non é tanto unha cuestión de cantidade, que tamén, sino tamén unha cuestión de como conseguimos almacenar iso, e non temos a tecnoloxía para facelo. Bueno, é unha conxunción das dúas cousas, digamos. Entón, bueno, isto dos anxos e demos non deixa de ser fantasía, ainda que creo que no CERN intentaron aproveitar un pouco para darlle unha certa publicidade ao laboratorio, non? Di aquí Gonzo Mordor que te sinalemos que Atomic Nut é Celes, que creo que o mencionou el Hostia, un dos comentarios de arriba. Vale, non o vin. Vale, sí, pois sei perfectamente quen é, claro. Xa tamén sabe moito destes temas, o sea que... pois moitas grazas por conectarse a él tamén, claro. Sí, é que somos 3 compañeros de promoción, vamos, ademais. Moi ben. Que máis? Non sei se tiñas algún mito a maiores que queiras resaltar, sí. Este tema destes buratos negros, esta web é xa moi bella, pero había aquela historia de que podían producirse buratos negros no LHC. Despois, cando saliu esta historia, o CERN fixo un esforzo un pouco forte para explicar que isto non era así. Hai varias explicacións que se poden dar. Unha é sociolóxica, non é que se nós, calquera de nós, pensásemos que a probabilidade de crear un burato negro facer desaparecer a Terra fose a máis mínima, de que fose un 0,1%, seríamos os primeiros non querer facelo. Non hai ningún físico obviamente serio, non? Que crea que isto pode suceder. Despois, outro motivo ten que ver con desacreditar as persoas que dicían estas cousas, non? Eu lín algunha vez algún dos argumentos e un das persoas que dicía isto decía a probabilidade de que se provoque un burato negro é un 50%, porque pode pasar ou non. Entón, bueno, claro, cando ves argumentos dese tipo xa dis, bueno, pues igual non deberíamos facerlle caso a xente que di este tipo de cousas, non? E o terceiro, é máis importante, é que é o argumento, despois teño tamén, bueno, unha transparencia, pero xa podo adiantar un pouco. Como dicía ao principio, nós estamos sendo constantemente bombardeados por partículas do mundo exterior, e moitas delas son protóns. Vale, entón, o protón, ahora mismo, pode estar chegándonos un protón a min ou a vos nas vosas casas, está atravesando e chega aquí e colide pois, contra a mesa sobre a cal teño o ordenador, non? Na mesa hai protóns, porque na mesa hai átomos e os átomos teñen protóns dentro. Entón, ao final, temos unha colisión protón-protón, non sei se vos soa. Resulta, ademais, que moitos deses protóns que nos están chegando son ultraenerxéticos. Seguramente agora mesmo na nosa mesa, nin na túa, nin na de ninguén de vos, hai un protón ultraenerxético. Pero claro, se un toma toda a Terra e toma os millóns de anos de historia que ten a Terra,
non pode facer as contas, é dicir, cantas colisións equivalentes ao LHC ten habido na Terra hasta agora? E se faz a conta, ten habido bueno, teño un número máis adiante, pero ten habido miles de veces as colisións que vai haber en toda a historia do LHC. E nós estamos aquí. Non se ten formado datos negros na Terra que teñan, porque senón non estaríamos aquí. Entón, por tanto, hai unha evidencia empírica, non, de que non vai pasar iso. De feito, se en lugar de usar a Terra só collemos o universo inteiro, temos millóns de equivalentes do LHC en cada segundo no universo e non temos evidencia tampouco de que se estén formando de forma aleatoria buratos negros en ningún sitio no universo. Por iso estamos tranquilos desde todos os puntos de vista. Non? Desde o punto de vista empírico, que é o máis importante, e tamén desde o punto de vista que dicía antes, de que as persoas que estaban dicindo estas cousas non teñen tampouco ningún tipo de credibilidade cos argumentos que utilizaban. Non? E logo outra cousa que se podía comentar, si era o de Shiva, pero xa contei antes, sí. Vale, pois nada, non sei se hai algún comentario maiores aí polo chat. Está aquí Atomic Net comentando tamén. O recordo está na partícula Oh My God, que foi registrada por un detector de rayos cósmicos. Como se lería isto, Xavi? 10 elevado a 20, non? Electronvoltios. Como 100.000 veces a enerxía nominal da colisión de LHC, se a memoria non me falla. Sí, ten razón Celes que ten habido colisión, que digo, que hai un espectro, non, de enerxías das colisións de rayos cósmicos e moitas delas son maiores que os do LHC e non pasa nada. Así que, vamos, non temos que preocuparnos. Di Adri, calquera opinado xe no chat, menudo nivel. Vos libres de opinar, vale? Que tamén estamos falando de viaxes en bici, de levar comida e que che escaneen o cu. O sea que todo ten cabida neste chat. Sí. Non hai preguntas tontas, para nada. Se queres avanzar, Xavi? Sí. Do tema este de mitos non tiña moito máis. Decídeme... Cantas colisións protón-protón acontecen por día? Pregunta Darío. A ver, podemos facer a conta. En principio, un día normal, normalmente o LHC funciona por ciclos. É dicir, ti tes enches o acelerador de protóns, despois vas aumentando a enerxía cada vez ata que chegas ao nivel como se chama, previsto, que son 14 teletronvoltios, e unha vez chegas a ese nivel de enerxía, comezan as colisións. Entón, típicamente, tes como 8 horas de colisión seguidas e todo vai ben. O que pasa é que os protóns, tamén pode sonar raro, vanse gastando, porque ti empezas a ter protóns circulando e tes grupos de protóns de 10 elevado a 10, que son 1.000 millóns de protóns. No, 10.000 millóns, perdón. Entón, tes 10.000 millóns que van circulando, pero claro, como van colisionando cada segundo, cada vez van checando menos, e chega un punto que quedas prácticamente acabas quedando sin protóns, entón non che compensa seguir colidindo, entón o que faz é tíralos e volves a encher o acelerador e volves a empezar. Entón non tes nunca 24 horas de colisión seguida, sempre tes... Pero vamos, se facemos un promedio de que nun día pode haber 10 horas de colisións, máis ou menos, pois son 10 horas por 3.600 segundos, son 36.000 segundos. 36.000 segundos por 40 millóns, pois aí o tes. Esos son máis ou menos que podes ter. É unha estimación de que podes ter nun día, non? Unha burrada, vale. Unha burrada, sí. Vale, pois entón continuamos, se che parece. Decídeme o que comentamos agora. Sí, nada, como estamos falando así un pouco disto, facer unha explicación moi breve sobre en que consiste a física de partículas e, se che parece, pasamos xa ao seguinte, que sería que o LHC e todos estes experimentos que hai no CERN. Vale, moi rápido. Todos coñecemos a táboa periódica, entón o coñecemento que tiñamos
no século, o sea, a comezos de vamos, da idade cando xa nos comezan a contar en positivo, digamos, que as partículas pues, están compostas por, o sea, a materia está composta por átomos que son indivisibles a priori. Mendeleev, xa saltando ata o século XIX, danos esta clasificación que é moi impresionante porque consigue simplificar todo o que nos rodea en 100 e pico elementos que son pues, todos en principio iguais entre sí e supón un gran salto a nivel de simplificar, porque a natureza ao final ou a ciencia vai de simplificar, non? De explicar de forma sinxela cousas complexas como as que hai na nosa natureza, non? Resulta que ao final os átomos tampouco eran indivisibles, senón que sabemos desde comezos do século XX que teñen unha carga positiva interior e unha carga negativa alrededor delas, non? Hai o experimento de Rutherford que lanza partículas positivas contra átomos e ve que algunhas salen rebotadas e outras salen desviadas. Entón, con iso establece que o átomo non é indivisible, senón que ten unha súa estructura e que hai un núcleo con carga positivo interior. E alrededor temos electróns. Entón, resulta que os diferentes átomos teñen propiedades distintas, teñen un número, unha carga positiva e alrededor unha carga negativa que son un número de electróns que os rodean, as famosas órbitas atómicas que, bueno, aquí están simplificadas e que teríamos pues, dous elementos, non? O berilio e o helio. O núcleo atómico é moi pequeno, pero ainda así explica moitas das propiedades dos átomos. Utilizamos sempre a analogía esta, se o átomo é o Camp Nou, o núcleo atómico sería o balón de fútbol, é dicir, é moi pequeniño respecto do todo o tamaño que ten o átomo, e o núcleo atómico en sí mismo tamén está composto por protóns e neutróns. Protóns teñen carga positiva e neutróns, pois, se obvia palabra, non teñen carga eléctrica. E seguindo indo máis pequeno, resulta que os neutróns e protóns tampouco son puntuais, senón que teñen unha subestructura. O neutrón e o protón están compostos do que se chaman quarks. O neutrón ten 2 quarks tipo down e un quark tipo up, e o protón ten 2 quarks tipo up e un quark tipo down. Entón, ao final, todo isto que acabo de comentar bastante rápido vai na dirección de simplificar outra vez, como decía antes. Pasamos dunha tabla periódica de 100 e pico elementos a casi simplemente 3 elementos que, polo que sabemos, son puntuais, que explican toda a tabla periódica. É dicir, os quarks U e D que forman protóns e neutróns e que forman o núcleo atómico, polo tanto, e os electróns que xiran alrededor. E xa está. Entón, eso, bueno, vai nunha dirección de simplificación bastante impresionante, non? Resulta, ademais, que estes elementos non son únicos, senón que teñen, como, digamos, curmáns máis pesados. Temos, entón, unha primeira columna onde están eses quarks U e D e o electrón, e iso chamase familia, pero logo temos outras dúas familias con quarks máis pesados. Estes quarks máis pesados e tamén leptóns máis pesados teñen a característica de que viven moi poquinho tempo. Entón, na materia ordinaria non os vemos. Vémolo en colisores ou ben en astropartículas, como comentaba ao principio. Entón, temos esta primeira parte de arriba, que son 6 quarks, de forma que os hadróns, que decir, as partículas que forman os núcleos atómicos, por exemplo, están compostas por agrupacións deles. Típicamente, os máis coñecidos son os agrupamentos de 3 quarks, como o protón e neutrón, pero tamén temos outras que son agrupamentos de 2 quarks. Por exemplo, un U e un D forman un tipo de partícula que se chama pión. Vale. E iso tamén se detectan a moreas nos aceleradores, pero viven pouco tempo. E logo temos 6 leptóns, que son parecidos ao electrón, pero temos esas outras dúas familias, onde temos o muón e o tau, que son máis pesados. Temos despois estes de aquí, que chamanse neutrinos, que son prácticamente, non teñen prácticamente masa, son moi lixeiros e son casi invisibles, interaccionan moi pouquiño. De feito, custou moitísimo traballo detectalos, pero sabemos que existen hoxe por hoxe. E como decía antes, a materia ordinaria está composta pola primeira columna destas, non? U, D e electróns, esencialmente. Ademais, temos as antipartículas que comentaba, que xa comentei antes, que
que son como unha especie de reflexión especular das partículas, entonces teñen as mesmas propiedades, pero anti, é dicir, por exemplo, temos un electrón con carga negativa e un positrón que ten carga positiva, é dicir, ten a mesma masa que o electrón, pero carga oposta. E os quarks tamén teñen antiquarks. Entón, igual que temos un U, dous U's e un D que forman un protón, podemos coller dous anti-U's e un anti-D e formar un antiprotón, que neste caso teria carga negativa. E tamén poderíamos ter, por exemplo, un antiprotón e un positrón que formarían un antihidróxeno. E así poderíamos seguir. Pero en xeral, o mundo que nos rodea está composto por materia. Estas antipartículas, principalmente, detectámolas nos aceleradores de partículas ou nos raios cósmicos. Pero non están no mundo que nos rodea. E, de feito, entender iso é unha das grandes cousas que pretende facer o CERN, porque o noso mundo está composto por materia e non por antimateria. E como digo, seguindo con este xogo, podo xuntar quarks U's e quarks D's para facer protóns e neutróns, teño electróns, pero temos moitísimas máis agrupacións de quarks ou outros electróns que xa comentei antes, máis alá de 200 ata. E a maneira de poñer a prova todo isto é con colisións. Temos unha colisión protón-protón que nos xenera partículas e temos outra colisión protón-protón que nos xenera outras partículas distintas. E esta é unha das cousas máxicas que ten a física de partículas e ven da física cuántica, e é que é probabilística, non é determinista. É dicir, se ti tiras dúas pelotas de billar na mesma mesa, con mesmas condicións atmosféricas e a mesma velocidade, sabes a ciencia certa que vai pasar despois. É dicir, a física clásica, a física macroscópica, digamos, é determinista. Ou se tiras unha pelota pola ventá, sabes o rebote que vai pegar, sabes onde vai caer. Pero en física de partículas non. Nos colidimos dous protóns ca mesma enerxía, mesmo ángulo, todo exactamente igual, e o que vai suceder a continuación non o podemos saber. Hai unha probabilidade de que suceda unha cousa ou suceda outra. Pero o que vai suceder é incerto. Entón, por iso precisamos tantísimas colisións, porque queremos estudar fenómenos moi raros, moi infrecuentes, entón necesitamos colisións en gran cantidade e, ademais, moi enerxéticas, porque, digamos que canto máis enerxéticas son as colisións, máis probabilidade hai de crear partículas non coñecidas. Bueno, vou parar aquí por se hai alguna cousa, porque levo falando ahora xa un bo rato seguido. Preguntan por aquí, por exemplo, se hai máis colidores que de Europa. Sí. En Estados Unidos hai un laboratorio que se chama Fermilab, que está cerquiña de Chicago, que tamén ten onde hai un acelerador máis pequeno, que ten, creo que son 2 e pico kilómetros de circunferencia, e estivo funcionando ata hai uns poucos anos, ata hai como, non posso dicir exactamente, quizás ata 2010 ou así. Ali houve descubrimentos importantes, por exemplo, un dos tipos de quarks máis pesado, que se chama TOP, foi descoberto ali. En Xapón tamén hai un acelerador máis pequeno tamén, o máis grande de todos é o LHC, desde logo, pero sí que hai aceleradores, sobre todo en Xapón, en Estados Unidos. Despois tamén en Europa, por exemplo, hai un laboratorio en Alemania que se chama DAISY, en Hamburgo, que tamén ten onde hai un acelerador máis pequeno, pero que tamén funcionou durante moitos anos, é dicir, hai máis, pero desde logo ahora mismo en partículas o centro da acción está no CERN, no LHC. Pois aquí Gonzo comenta que o tema dos nomes, que no núcleo atómico son moi de Venga Boys, de up and down, que algo que nos chama moita atención aos leigos, cando nos chegamos a este, son os nomes cookies que teñen as partículas, O nome dos quarks é Up, Down, Charm, Strange. E logo Top e Bottom. Querían chamalos Truth e Beauty, pero será pasarse. Sí. Sí, é certo. É que ás veces hai unha cousa na cal pecamos, e eu son o primeiro en pecar, xa o vedes, en tirar de analoxías. Ás veces pretendemos, por exemplo, o que facemos en el HCB, sobre todo, chamase física do sabor, non? E evidentemente ese concepto de sabor non ten nada que ver co sabor do gusto que teñen as cousas, senón teñen que ver tamén en como se
mesturan os quarks uns con outros e nesa mestura enténdese que ten que ver, que fais unha analoxía, non, con pois como cando mesturas dous sabores distintos como que se produce. Ou, por exemplo, outra cousa que tamén se utiliza en física é a Core, o concepto de Core. De feito, hai unha teoría que é a cromodinámica cuántica, que cromo ven do grego de Core. Utilizouse eso porque intentábase explicar que, digamos, que para ti poder ter tres partículas xuntas necesitas que a súa Core sume cero. É dicir, como se xuntas moitas cores para formar un blanco, non? E ás veces hai xente que nos ten dito, claro, como é posible que unha partícula subatómica teña Core, non? Se o concepto de Core ten que ver coa luz e tal, e non ten nada que ver coa Core que entendemos no noso día a día, igual que o sabor tampouco. E ás veces estes nomes dos quarks tamén son un pouco nese sentido arbitrarios, non? Porque, por exemplo, o B chamanlle bottom, pero tamén lle chaman beauty. Como decía Gonzalo, por que beauty? Que ten de B de bonito ese quark, non? É bastante arbitrario. E sí que a veces pode ser un pouco confuso. Supongo que tamén é unha necesidade un pouco de algo tan altamente contraintuitivo, non? E que está como tan alonxado dos sentidos humanos, que é como unha especie de aproximación, se cadra, non? Ou de analogía Sí, desde logo. con máis materiais macroscópicamente, quero decir. Sí, o motivo é o que ti dices, exactamente ese. Pero a veces é contraproducente porque a xente confundes un pouco sobre o que queres decir, non? Pensar en cores a este nivel non ten sentido, pero facémoslo ainda así. Pregunta aquí outra vez, Loveland, se hai algún colidor no Brasil. No Brasil. Pode que haxa, creo que hai algunha cousa pequena. Creo que teñen, non estou seguro, creo que teñen algunhas cousas de radiación de sincrotrón que teñen que ver con electróns e con estudios de rayos X, pero penso que non hai colidores grandes. O que sí que hai, desde logo, unha comunidade moi grande bastante grande de física de partículas en Brasil, e agora vou dar envexa. Eu xa fun, creo que 3 veces a Brasil a estancias de investigación, congresos, etc. Non vou dicir nada de Brasil porque, é un país que me encanta, pero sí que hai unha comunidade activa e boa de físicos de partículas, e moitos son colaboradores. Eu traballo moitísimo con eles, e ademais falamos galego, está genial. Claro. Sí, de feito, teño ali uns brasileiros que enamorados de Galiza, que xa saben toda a historia do galego, do portugués e toda a pesca, e ademais para eles entendenos mellor a nós do que entenden os portugueses. Creo que é recíproco, ademais, non? Sí, seguramente sí. Entonces, eles sí que, non siguen correcto os aceleradores, pero sí que teñen unha comunidade bastante importante de física de partículas, sí. Ben, non sei se hai Continúo. Había creo que hai unha pregunta que non sei se está respondida por Gonzo, creo, que lle fixo Marisa, se non me equivoco, sobre esta. Dese, é probabilística porque é algo intrínseco a ela ou porque non temos todas as variables? No, é intrínseca. Eso precisamente a famosa frase esta de Einstein de Deus non xoga os dados, é porque custa moito entender, non? Que non poidamos saber con precisión, non? Que vai acontecer. Entón, hai moita xente que se nega a aceptar que sexa realmente probabilística, non? Pero intrínseca. De feito, hai experimentos que levan algúns deses aspectos microscópicos a macroscópicos e son completamente antiintuitivos. Por exemplo, aquí Darío, Gonzalo, Celestino saben igual que a min, o famoso experimento da doble rendixa, que ti tes unha parede, non sei se estades vendo o que dibuixo cas mans. Tedes unha parede e tedes unha rendixa en cada lado dos buratos, digamos que son dúas rendixas. Entón, ti tiras electróns
e entón prodúcese un patrón de interferencia. Os electróns funcionan como a luz. Ti cando tiras luz con esta doble rendixa, despois tes un patrón de interferencia. E se lanzas electróns, os electróns compórtanse como ondas nese momento e digamos que están indo á vez polos dous sitios. Desde un punto de vista cuántico compórtanse como ondas. Vale? Entonces tes un patrón de interferencia. Agora, no momento en que ti pos un detector nunha das dúas fendas, vale, só cambias eso, só pos un detector nas dúas fendas, o patrón desaparece. É dicir, os electróns nese momento empezan a ir justamente por un dos, aí está, ese o que pon Celes da Wikipedia. Os electróns empezan a ir solo por un dos lados e o feito de que vayan por un dos lados solo é porque ti estás facendo unha medida. É que non ten, desde un punto de vista intuitivo, de verdade, que non ten ningún sentido. Entonces, claro, custa moito aceptar a realidade cuántica desde o noso punto de vista macroscópico porque é o que levamos vendo toda a nosa vida. Pero non, pero é así, é puramente intrínseca. Ben, non sei se vos parece avanzar un poquinho máis. Vale, sí. Perfecto. Bueno, sobre o que é o LHC, entón, xa vos comentei un pouco como vedes, fui un patente para atrás. Isto xa comentei antes, isto tamén. A enerxía do LHC é inmensa e a veces tamén tiro destas analogías, simplemente un acelerador de partículas non é cousa moi complicada. Os televisores de Q, estes vellos que moitos temos na casa, bueno, eu xa non a teño, afortunadamente, pero tive non moitos anos, non? Son aceleradores de partículas, onde ti tiñas un electrón, unha serie de electróns que viñan da parte de atrás do televisor, viaxaban cara a parte de adiante, e ao facelo colidían contra a pantalla, esa colisión dábanos unha imaxe que nos, bueno, que é o que nos víamos despois desde outro lado. De feito, había unha certa curvatura, como se ve na animación, coa cal pois, os electróns golpean nunha zona ou noutra, dependendo dos campos magnéticos que hai dentro da televisión. Pois a idea do LHC é a mesma, só que son colisións moitísimo máis violentas. No caso da televisión, a voltaxe eran de 20.000 voltios ou 20 kilovoltios. No caso do LHC, os 7 teletronvoltios que comentaba antes son eses de aí, son 7 seguido todos eses ceros. Perdón, entón podría ver cantas televisións che farían falta para ter a enerxía do LHC. Necesitaríamos 350 millóns de aparatos, é dicir, daríamos a volta inteira a Terra, non? Amosa que as colisións do LHC son realmente brutais a nivel enerxético. Unha pila, por exemplo, destas pequenas, do mando a distancia, tamén un pequeno acelerador, pero de 1,5 voltios, e se usáramos pilas necesitaríamos 5 billóns que podrían chegar do Sol á Terra. Entón, realmente o LHC é moi potente, non? Isto, por outro lado, ten un consumo enerxético relativamente alto, que é o equivalente a todo o cantón de Xinebra, que é 1,5 millón de habitantes. Teño aquí unha pequena animación que podemos ver. Perfecto. Estades vendo a miña pantalla? Sí. Estamos vendo para darlle o play. Vale. Pois isto é un pouco simplemente ilustrar o que estaba dicindo antes. Non temos os protóns que entran no acelerador, primeiro hai unha cadena de pequenos aceleradores previos máis pequenos, como vedes na imaxe, entran nunha dirección, entran na dirección contraria, cando por fin chega a enerxía correcta, a colisión acontece e prodúcense milleiros de partículas que nos con a nosa cámara de fotos detectamos, que é o que se está vendo. É unha animación clásica, digamos, do que sucede no LHC. Dicía aquí a malvada profe que son as televisións algo así como os Santiagos Bernabéus da divulgación da física. Non o pillo. Por que? Polo tema, o exemplo que puxeches da televisión antes, da televisión de Q, esta que puxeches antes. Pero por que Santiago Bernabéu? Entendo que como os campos de fútbol, de medir cousas. Queres decir de tamaño? Sí, para medir algo, pero como medida informal.
Sí, podemos utilizar así, eso sí, ahora xa entendo. Sí, sí, poderíamos utilizar así. Non é simplemente porque a veces acelerador é un concepto un pouco místico, pero non é unha cousa tan complicada, porque moitos tivemos aceleradores na casa sen sabelos, e despois simplemente para ilustrar que a enerxía do LHC realmente é moi grande, non? Por iso necesitamos tamén máquinas tan complicadas para acadalas. Sí. De feito, decía aquí Atomic Nut que máis ben un AK-47 da física. Sí. Exacto. E di aquí que en física de radiacións ambientais usamos a medida banana, que me gusta moito. É certo, sí, porque os plátanos son radioactivos, teñen, son emisores de, bueno, teñen un isótopo do potasio que é emisor de radiación, o sea que sí. Por iso dos plátanos, o potasio, as ideas brillantes, a radiación, non? Claro. Vale, pois nada, pois continuamos entón, se che Continúo, parece. sí. Sobre como se detectan as partículas, a idea non é tampouco moi complicada. Cando vemos un lóstrego, estamos vendo unha detección de partículas. Un lóstrego, bueno, eso seguramente sí que se vai desa maioría, prodúcese cando hai unha diferencia de carga eléctrica, non, entre as nubes e a Terra, e o electrón viaxa dun lado ao outro, para compensar, digamos, esa diferencia de carga. O facelo, moitas veces, acontece que choca contra os átomos de aire e nesa colisión prodúcese unha ionización do aire e prodúcese luz, prodúcese ruido. E iso é o resultado, entón, dunha partícula que está atravesando o aire e o facelo provoca un resultado que nos podemos observar. Entón, a idea dun detector é similar. Nos temos nos detectores de partículas elementos gaseosos ou de silicio ou de outro tipo, pero o que consiguen é que cando unha partícula atravesa eses elementos xerase un sinal eléctrico que nos podemos guardar. Nos guardámoslo típicamente primeiro en analóxico, logo digitalizámoslo, convertímoslo nun 0 ou nun 1, e non podemos saber por onde pasou a partícula. E con eso facémonos unha idea do que pasou xusto despois de cada colisión. Temos unha especie de imaxe tridimensional do que sucedeu despois da colisión. Pero a idea non é moi distinta da do lóstrego, non? Os detectores son cada un distintos, por certo, mira, nesta imaxe sobre que comentábamos antes, vese ben, este é o túnel onde está o LHC e este é o acelerador, e vedes que sí que pode coller unha bicicleta por aí, entón aí sí que o oco para que vaya unha bicicleta por aí, e aí podes facer tramos realmente longos para poder circular por aí. Esta é outra animación que vou ensinar brevemente. Coller aquí unha cousa moi interesante e traducinho ao galego algunhas cousas. É simplemente para ver ou ilustrar tamén o que estaba dicindo ao principio. Non sei por que non me está cargando, aí está, vale. Entón, isto sería... Perdón, Xavi, que acabo de facernos raid a Lobeira Today, que son outra canle, fixeronnos unha raid agora mesmo. Moitísimas grazas, estaba agora falando con Anxo Sobriño, se non estou confundido, así que nada, moitísimas grazas a Fran da Lobeira por esa raid. Nada, lembramos que os que estades aquí, que podes ver, creo que o sube despois a YouTube, e senón que tamén o podes ver a charla con Anxos, que seguro que estivo xenial. Nos pasamos o principio aí para saudar. Nada, un saúdo tamén a Anxos e un bico que tanto Iria como eu querémola moito. Nada, perdoa, Xavi. Non, é nada. Un meu saúdo tamén. Pois decía, nada, que aquí o que me gusta desta imaxe é que se ve ben isto que está baixo terra, realmente, non? Temos un túnel que é esa línea vermella, delgada, que vemos aí, e logo temos como cavernas máis grandes que son onde están os detectores. Entón, os protóns circulan por aí e as colisións acontecen neses puntos. Despois, ademais, hai ascensores ou hai como canles que comunican
eses pozos inferiores coa superficie. E aí dentro deses canles, dentro deses pozos, hai, por un lado, ascensores para que as persoas podan baixar, pero tamén hai grúas para poder baixar pezas dos detectores abaixo, porque houve que facelo así, houve que facela un por un, foronse baixando os anacos do detector para ensamblarse baixo terra. Non se podía baixar o detector inteiro porque non collía, polo oco, esencialmente. Entón, nada, despois dentro dos detectores ou desas cavernas temos diferentes detectores que non me vou parar en explicar cada parte, ni moito menos, simplemente que saibades que son este é o máis pequeno de todos, que é o noso, el HCB, que son 18 por 12, que é bastante grande, pero é pequeno en comparación, por exemplo, con Atlas, que son 46 por 25 metros, que é realmente inmenso. Atlas, por exemplo, foi un dos experimentos que descubriu o famoso bosón de Higgs. Outro que descubriu o bosón de Higgs foi CMS, que direi despois, e logo está o cuarto experimento é ALICE, que é un pouco distinto aos demais, porque está especializado en todo momento, verdade, que vos falei de colisións de protón, pero hai unha parte do ano que as colisións son de íons de chumbo. E digamos que son colisións onde hai moitísima densidade, entón reprodúcese moi ben o que aconteceu despois do Big Bang. Entón, para estudar un estado da materia que se chama plasma de quarks e gluóns, que houbo xusto despois do Big Bang. Bueno, como digo, o último, se un camiña polo túnel, sería CMS. E un pouco comentar, aquí ves o que dicía antes, non? Se un vai camiñando polo túnel, chegaría un punto que non pode seguir camiñando porque choca con estas cavernas experimentais. Bueno, volvendo aquí... Deles, non? Que chamanse detectores, pero en realidad son capas e capas de detectores. Sí, son como, hai xente que fai analoxía con cebolas, non? Porque tes unha capa, la outra capa, la outra capa, la outra capa. Exacto. Aquí tamén teño unha pequena posto en contexto do tamaño dos detectores, que, a ver, é aproximado. Este sería el HCB, vedes o tamaño dunha persoa, eu creo que realmente é un pouquinho máis grande, ahora vendo así en perspectiva, pero bueno, aproximadamente pode ser algo así, son como de altura, pois, 4 ou 5 metros, pero logo Atlas, por exemplo, xa é unha cousa totalmente descomunal, non? Ocuparíamos unha gran parte da Praza do Obradoiro, por exemplo. Esta é unha foto dunha colisión, entón vedes hai diferentes elementos que son como flechas bonitas e todo isto está ilustrando diferentes sinais eléctricos que deixaron as partículas no detector. Este é un caso de un evento de CMS. Aquí vemos isto en 3D, aquí vemos unha sección desto mesmo, unha especie de corte transversal, non? E vedes aquí pois, que hai claramente unha línea verde e outra línea verde, esos serían dúas partículas que atravesaron as diferentes capas, non? Da cebola que decíamos antes. E isto parece así moi limpo e moi bonito, pero a realidade é que é moito máis sucio, é máis ben así. Por iso precisamos ordenadores moi potentes, non? Que nos permitan pasar de algo tan complexo como isto a algo así, non? Que nos limpan moitísimo e nos permitan interpretar que foi o que sucedeu aí. Despois, finalmente, o que facemos é acumular datos e facer procuras. Este é o famoso bosón de Higgs, que se descubriu así, acumulando datos. Se vedes no caso vedes que o tempo aumenta, vedes que, por exemplo, no da dereita, que ainda está a aumentar, pasa o tempo e apareceu como unha especie de exceso sobre un fondo que, se meternos máis detalles técnicos, indica que algo sucedeu aí. Ás veces este tipo de imaxes a xente custa de entendelas, pero desafortunadamente estamos vendo diante de imaxes moi similares, que son estas de aquí. Bueno, antes de nada, dicir que lle deron o premio Nobel estes dous físicos teóricos polo descubrimento do bosón de Higgs, a Peter Higgs e a François Englert. Pero a idea deste tipo de plots, ou de gráficos, perdón, é esta mesma. Isto empregouse ultimamente para intentar entender cantos mortos houve pola pandemia no ano pasado. Entón, nos tíamos unha referencia que os mortos que había en cada semana dun ano normal, que é a liña negra, e logo no ano 2020
vemos que xusto nestas semanas que corresponden aos meses de marzo, abril, houve un exceso brutal de mortes. É dicir, algo, se estiveramos mirando para isto, veríamos que e non tiveramos máis información sobre o COVID ou sobre ninguna outra cousa, diríamos, algo aconteceu aí que provocou un exceso Claro. sobre as mortes dun ano normal. Bueno, pois a idea que está detrás do gráfico que vos ensinei antes, onde se vía tamén un pico, é a mesma. É dicir, hai unha acumulación de eventos nunha zona que non se esperaba e que nos indicou que aí había unha partícula nova. Esa é un pouco a idea. Bueno, alguna outra pregunta antes de, non sei, pasar a outra cousa? Eu creo Penso que había aí continúa. algún comentario. Había algún comentario, estaban por aquí comentando que se decía colidir ou colisionar, pero creo que resolveu ben xa, non? A búsqueda de armas proba un colidor ou colisor, que é a forma portuguesa, e o verbo sería colidir, polo que sería colidor, vale? Vale. Entón, si vos quedabades con esa dúbida, pois que saibades Comenta aí, comenta Darío que cantas horas acumuladas ten o histograma Do de Higgs. Higgs. Debe ter como 2 anos de toma de datos, máis ou menos. Empeza en xullo de 2011 e vai rematando. Non é un ano, máis ou menos. No, remata en finais de 2012, é dicir, ten ano e medio, máis ou menos. Ano e medio, aproximadamente de datos. Evidentemente, agora que temos moitos máis datos, este pico vai ser moitísimo máis claro que aquí, non? Claro. Moitísimo máis poder estadístico. Correcto. Vale, pois nada, se che parece entón, pasamos a pregunta de que se fai no ICFAE, Vale. no Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, non? É o nome? Sí, correcto. Vale. A ver. É un proxecto tamén no que estás ti metido, que é o Codex B, non? Sí. A ver, empezando polo do IFAE. O IFAE é un proxecto que creo que está bastante, é un centro que está bastante chulo e que ten medrado moito nos últimos anos. En principio xa había na universidade xa hai tempo un departamento de física de partículas bastante potente, pero xa desde hai, de feito, o nacemento do ICFAE creo que xa foi hai bastante tempo, creo que foi a principios dos 2000, pero digamos que se empezou a formalizar nos últimos anos como un centro, mixto da Universidade da Xunta, que, pois, onde toda a física de partículas, ou en xeral de altas enerxías, que se chama, de Galiza, está centrada ali. Temos, pois, cousas como o CERN, pero tamén temos física teórica, temos física nuclear, temos física médica, astrofísica, tamén física de ondas gravitacionais últimamente. Pero digamos que xuntouse xente pois bastante boa, que decidiu darlle un pulo e pois temos tido bastantes recoñecementos que ao final reflítense en diñeiro e ao final isto é unha especie de bola de neve que vai rodando, non? Porque conforme consigo máis diñeiro faz máis cousas e consigo diñeiro e entón estamos un pouco nesa trayectoria ascendente, non? Agora mesmo somos o único centro de Galiza que ten o recoñecemento de María de Maezu, que é un recoñecemento que dá ao Ministerio os centros de as unidades de unha unidade de excelencia, chamase así, e, como digo, creo que é o único de toda Galicia que o ten. E iso, aparte de darnos ese recoñecemento, deu uns 3 millóns de euros, que dan bastante de sí, claro, para facer moitas cousas. E, ademais, somos un centro singular da Xunta, que creo que hai 10 en Galiza. Entón, pois, a máis de cousas, toda a parte del HCB e CERN, que xa comentei, comentar outras dúas cousas, por exemplo, pois, estamos tamén en cousas de astrofísica, un experimento Pierre Auger, que é un observatorio que está en Argentina, que é grandísimo, entón ten centos de pequenos detectores na Terra,
que detectan os rayos cósmicos que son estas partículas que nos están chegando constantemente desde todo o universo. E últimamente tamén o ICFAE meteuse no tema das ondas gravitacionais, que eso daría para outro valor inteiro. Xa che pediremos o contacto aí, porque é un tema Sí. super interesante. É moi interesante. O que pasa é que creo que non hai ningún galego. Bueno, está Juan Calderón, que vos seguramente vos lo poda facer, sí. Sí que se pode facer, en principio. Cántame cando dunha balea sae outra balea. Exacto. Que, por certo, a detección de LIGO das ondas gravitacionais foi o último Nobel de Física o ano pasado, xa foi hai 2? Pois creo que foi hai 2. Hai 2, non? Non foi o último, pero foi o penúltimo, se non me equivoco. Pero sí, tamén estamos metidos en LIGO, sí, efectivamente. Entón, bueno, son 2 exemplos, tamén xunto a cousas do CERN, pero hai moitas cousas que non teño tempo de cubrir, non? Entón, é un sitio que realmente, como digo, está medando moito, vamos, e estamos dando cousas bastante chulas. Despois, o tema de Codex... Darío que foi hai 2, confirma Darío que foi hai 2 anos. Perdón? Que confirma Darío que foi hai 2 anos o Nobel de Vale. Que foi a Penrose o anterior. Exactamente, sí, é verdade, non me acordaba. Despois, sobre o tema de Codex, a ver, bueno, xa dicía ya antes a Javi e a Iria antes de comezar a falar que o meu traballo, digamos que o 80% do meu tempo sigue estando dedicado a LHCb, porque é un experimento que está activo e está tomando datos, pero é unha parte do meu tempo que estou comezando a dedicar a outra cousa e, bueno, últimamente involucrei bastante, que é un experimento que se chama Codex B. E un experimento novo que estamos intentando propoñer desde ICFAE e outros sitios, pero, bueno, ICFAE somos un dos que máis nos temos metido de momento, para detectar partículas de longa vida. Aquí teño un vídeo que eu non vou poñer, porque, tampouco igual non é plan. Lanzámolo agora polo chat. Podelo poñer no chat. Fixemos un vídeo de... Agora que estou pensando, non sei por que puxen hai un galego, hai unha versión en galego, un en castelán e unha en inglés. O sea, esta que está aquí, non sei por que, é de castelán, pero hai en galego tamén. O sea, que... Vale. Sí, agora lanzo agora a ligazón polo chat. Se mirades na canal de YouTube do ICFAE, aí están. Bueno, pero o que fixen foi rescatar 3 GIFs do vídeo para explicar un pouco de que vai a historia. Entón, se vos fixades primeiro neste de aquí de arriba a esquerda, isto é unha colisión, a típica imaxe como que vimos antes, unha colisión en el HCB, isto é el HCB, isto que se ve aquí á dereita, e vedes que nesta imaxe que se está vendo agora mesmo hai partículas que non están sendo, que se van fora do detector, que non entran na aceptancia ou non entran no detector, sino van fora. Algúnas vanse fora por unha cuestión angular puramente, porque o detector noso, como vedes aí, non cubre todo o punto de colisión alrededor, pero outras vanse fora simplemente porque viven demasiado. Viven demasiado e decaen. Entón, hai partículas hipotéticas que se teñen proposto que vivirían moito e non serían detectables por el HCB. Entón, o que nos propoñemos é construir un novo detector cercano ao HCB, pero un pouco alonxado, para detectar este tipo de partículas. É o que se ve na imaxe esta de arriba a dereita. Vedes que aquí aparece unha especie de caixa vermella na parte esquerda da imaxe. Ese sería Codex B. Entón, Codex B detectaría esas partículas que el HCB non pode ver. É o que se ve na imaxe de abaixo de todo. É dicir, hai un tipo de partículas que atravesarían toda esa distancia, que son uns 25 metros máis ou menos, e decaerían dentro dese cubo vermello, e ese sería Codex B. Entón, a idea de Codex B é detectar esas partículas de longa vida que serían moi interesantes e se conseguíramos detectar unha partícula de longa vida sería super revolucionario, é super importante, porque é unha partícula que sería totalmente nova e non está predita, digamos, na nosa Biblia ou no noso modelo cuestionaría o modelo estándar, entendo. Exactamente, ¿no? Que está intentando decir non usar a palabra modelo estándar porque é un pouco técnica, non? Pero se temos un modelo teórico. Non, digo porque hai unhas semanas tamén houve unha noticia relacionada con isto, que, bueno, relacionada con isto, non relacionada co Codex, non sei se a principios deste ano,
Porque isto é moi recente, non? Que empezara desa... Sí, o sea, eu creo que sacamos unha nota de prensa a raíz de facer este vídeo, básicamente. Claro. Pois fala un pouco algunhas das novas nas que saía, o que decían era iso, que se podía poñer en cuestionamento o modelo estándar. Exacto. E, de feito, esta é unha cuestión tan importante que a nosa proposta é unha, chamase Codex B, pero este é un problema que ten esta merda de PowerPoint, pero da igual. Vedes aquí que hai moitas propostas, aquí poño 6 exemplos de outras propostas que están tamén alrededor do LHC, de outros detectores similares a Codex B, que son a nosa competencia, digamos, con ideas similares, porque é unha cousa que moitísima xente pensa que habría que facer, non? Pois hai propostas distintas que é un pouco como os experimentos do LHC, non? Que teñen aproveitan complementaridade de diferentes cuestións e un son máis caros, outro máis baratas, son distintas, pero todas son bastante interesantes. E a nosa, pois, de momento vai bastante ben, pero a ver que pasa. Non está claro que podemos facer seguro, vamos, aínda. Ben, antes de nada, moitísimas grazas a Mike Spiegel por esa raid que nos fixo hai uns minutos. Non comentei nada porque como estaba Xavi falando sobre as partículas de longa vida, non quería cortar a iso, pero nada, estamos falando aquí sobre física de partículas con Xavier Cid, que é investigador Ramón y Cajal de física de partículas na Universidade de Santiago. E nada, que benvidas a todas as persoas que chegastes a través desa raid. Agardamos que vos interese. Dadelle aí a seguir. E nada, están por aí, están polo chat o vídeo do que estábamos falando sobre as partículas da longa vida, así que se vos apetece seguir ampliando un pouco este coñecemento, tedes aí completo o vídeo. Non sei, quedo a vosa disposición para, como se chama? Vale, pois mira... Non sei como imos de tempo tampouco, verdade? Xa perdigan haciendo tempo. Xa imos bastante pillados, pero bueno, para ir rematando, como xa acabaches de facer todo o percorrido dende o CERN, o que significa o LHCb, e bueno, esta última parte no que estades inmersos do códex a búsqueda de partículas de longa vida, queríamos aproveitar, enlazando un pouco co do CERN, que como estamos en maio e como é o mes das letras galegas e así, e ademais sabemos que ti és unha persoa comprometida co idioma, queríamos comentar un pouco cal é a tua visión da situación actual do galego na ciencia e recordar que falábamos ao principio off record que había unha noticia de hai, pois mira, 2009, vou a compartir, que saiu en Vieiros no seu día, a ver se está aquí, creo, sí, que falaba de científicos galegos no exterior fan público un manifesto en defensa da lingua. 9 destacados investigadores vencellados ao Centro Europeo de Investigación Nuclear, o CERN, dan un paso adiante para rebater prexuizos lingüísticos. Entón, nada, Xavi, como recordas ti isto e como ves, pois iso, unha dúcia de anos despois, a situación do galego na ciencia? Vale. Bueno, déxame dicir dúas cousas, lendo aquí o chat, antes de contestarche, contesto agora, encantado. Unha é que pídeme Gonzalo que mencione a web esta de divulgación, é verdade que... sí. Meu pai é profesor de física de secundaria, pero encanta a física de partículas e é un gran divulgador. Pegándonos o LHC era, non? Sí, exacto. Fixemos unha web, bueno, me parte o traballo del, pero axudei unhas cousas, unha web que se chama LHC Closer, bueno, tede varios dominios en .gal, un deles, e moitas cousas que eu que contei están aí en galego, e tamén en castelán e inglés. Digamos, pues convido, se está aí exactamente esa ligazón, bueno, convido vos a botarlle unha ollada, porque seguro que hai cousas que podedes intentar aproveitar.
E despois tamén, nada, mandarlle isto como na televisión, mandarlle un saúdo a miña amiga Cris e darlle gracias por conectarse. Bueno, entón, volvendo á pregunta... Hai xente aquí polo chat que antes xa comentaba que moitísimas grazas, que moi interesante toda a exposición que fixeches. Logo, evidentemente, na despedida, pero bueno, xa é de agradecer porque ti en concreto é unha persoa que divulga moi ben, que comunicas moi ben a ciencia, ademais de ser un extraordinario físico, un extraordinario científico, é unha persoa que comunica moi ben. Entón, eu penso que hoxe, ademais de aprender moitísimo, fixeches que fora unha cousa moi dinámica, moi amena, e iso pouca xente pode facer. Así que entendo perfectamente eses agradecementos que había polo chat, Ademais, un tema porque que a mí me parece particularmente complexo de divulgar. Non sei complexo. se estáis de acordo. Sí, sí. No, o sea, gracias a vos encantoume o formato e aparte é moi dinámico e está moi ben non ser, o sea, a veces dá unha charla e non ten ningún tipo de feedback e está moi ben o formato de poder ter uns comentarios en directo. Desculpase que eu creo que todo o contrario, non? Creo que foron super enriquecedores. Que ademais foi así como moi vivo ter varias persoas que controlaban moito do tema dialogando. Sí, aparte, eso, estivo ben reencontrarme con Gonzalo, con Celestino, con moita xente. Bueno, entón, volvendo a pregunta, que parece que me quero escapar. A ver, a historia esta do manifesto xurdiu porque un señor, por decirlo de alguna maneira, dixo que el gallego, perdón, a física e as matemáticas non poden ser en gallego, seamos serios. Había unha frase... Mira, teño adiante, se queres leocho, porque está aquí a declaración, que pon: en declaracións ao Foro de Vigo, o voceiro da Confederación de Asociacións de pais e alumnos de colexios concertados dicía que utilicemos el sentido común. Químicas o físicas con tantas nomenclaturas internacionales no se pueden dar en gallego. No podemos retroceder. Exacto, esa era a frase. Entón, claro, eu estaba lá estaba en Ginebra, estaba comezando a tese naquela época e estaba a distancia no CER, que tirei moita parte da tese ali no CER. E claro, que fermemos sangue, non? Porque eu dicía, pero vamos a ver. Porque claro, nos estábamos alá no despacho e estábamos xente naquele momento da universidade, non? E nos claro, estábamos falando do noso traballo, de cuestións bastante avanzadas, deste tipo de cousas, de partículas, falábamos en galego, non sei, non falábamos en galego da empanada ou do como quedou o Dépor e cando pasábamos a cousas de ciencia non pasábamos o castellano, non, falábamos en galego sempre. Despois, además eu sempre digo o mesmo, a ver, é unha opinión un pouco impopular ou é matizable seguramente, non, pero o galego non vale para a ciencia avanzada, pero que o castelán tampouco, nin o alemán, nin o francés, o único que vale é o inglés. E fora do inglés, todos, absolutamente todos, estamos ao mesmo nivel, que é poder, como se chama, pues, facer o noso traballo, o noso día a día, con perfecta normalidade no idioma no que falemos, e, evidentemente, cando queremos publicar ou queremos ir a un congreso, pues, témonos que virar o inglés. Despois, políticamente, é máis ou menos desexable, pero o que posiblemente sexa necesario ter un idioma de referencia a nivel da ciencia. Non podría ser o esperanto, pero é o inglés e o que hai, por os motivos históricos que foran, pero bueno, fora do inglés, todos son exactamente igual de válidos ou de inválidos, segundo o queramos ver, non? E entón que este home, bueno, que evidentemente, pues, espero que non este conectado, pero é un indocumentado, non? Que veña a dicir que as nomenclaturas internacionales e tal, bueno, pues é ridículo, evidentemente. É super necesario que calquera contido pode ser dado en galego, porque o galego é un idioma que non está... O maior problema que ten é que non está normalizado. O seu uso non está normalizado. Entón, que maior favor lle podemos facer a súa normalización que a falar de todos os temas en galego, non? Entón, evidentemente, nos damos clase na facultade, pois desde primeiro de carreira a máster en galego de todo tipo de cuestións sin ningún tipo de problema,
máis alá de, efectivamente, que comentaba Celes de cuestións de tecnicismos, que temos que tirar do inglés, pero tamén pasa o mismo cando falamos en castelán, non? E despois, home, xa tamén, pois, aproveitando para decir, como comentaba antes, é un placer. Eu teño compañeiros na colaboración, a veces teño feito videochamadas cunha persoa que está en Río de Janeiro e non me teño que cambiar de idioma, falo en galego, ostras. E desde logo as persoas estas de Río de Janeiro, cando ven que eu lles falo, a ver, bueno, cos de Río intento facer un poquinho máis de... Pero na práctica, falo en galego, así, sabes, con seseo e 4 cousas máis. É un placer, o sea, como... O sea, é un insulto, entón, aquela historia é un insulto foi un insulto a nosa inteligencia, por eso reaccionamos así. E despois é triste, non, que 12 anos despois o que estaba escrito ali, en lugar de ir a mellor, fora a peor, non? Porque, que carai, temos un goberno da Xunta que nos impide a nivel de secundaria dar clase de moitas materias en galego. E hai unha serie de profesores que son en secundaria que son os auténticos heróis e que están incumplindo a lei como por patriotismo puro e duro, vamos, e dando clase en galego cando realmente o noso propio goberno está non lo prohibindo, non? Bueno, non sei se me puxen demasiado como se me fusivo, pero supoño que estamos entre amigos e podémoslo decir. Perfectamente. Aquí as arengas estas son o que máis nos gusta. Que parecíame un pouco carne de meme, ¿no? Era como, presidente da AMPA, la ciencia no se puede hacer en gallego, científico del CERN, fala galego. Claro. É o meme este do can grande o can chiquito. Pequeno, sí. Sí, porque ademais, joder, non sei por qué, pero non sei, mesmo en HCB, ou, bueno, no ámbito noso do CER, como que hai xente que vos podo asegurar que comezou falando castelán e saliu da tese falando galego. Simplemente porque dábase, a mellor por estar en Xinebra ou por estar fora, pois dábasenos como un pouco de, non sei, pois de sentimento de, bueno, de grupo, non? Usamos o galego como ese elemento de pertenencia de grupo. Despois, ademais que é natural, nós estamos nunha colaboración e, como dicía antes, temos compañeiros brasileiros, falamos en galego. Temos compañeiros cataláns que entre eles falan catalán e nós falamos en castelán. Temos compañeiros, evidentemente, de outros sitios, pues falamos en inglés, e que tampouco pasa nada. É un ambiente super... Ese rollo de que ás veces, non? Había esa frase de o nacionalismo quítase viaxando. Joder, pois non é certo, porque nós estamos no CERN e, de verdade, todos falamos inglés, modestia aparte, falámoslo bastante ben todos, porque non nos queda máis remedio, porque estamos dando todos os días en reunións en inglés, e iso non nos quita ni un ápice de que teñamos ainda máis ganas de empregar o galego entre nós. É dicir, que non, bueno, non sei. Sí, no, está claro que facedes a imposición do galego moi ben e moi efectiva. Sí. Imposto ben. Pois é que é impresionante que iso, que xente como a ti e compañeiros teus que se defenda o idioma desta forma, que ademais con total normalidade, porque levamos 2 horas falando, estivemos 2 horas e 45 expoñendo un tema únicamente científico, falando de física de partículas, con total normalidade en galego. Todo o que tiñas estaba, todas as diapositivas estaban en galego. Hai unha normalidade total, e pódese facer a uns niveis de investigación media, baixa ou alta. Non é unha cuestión de que só podes falar galego cando estás dando aulas en secundaria ou só podes falar galego cando estás divulgando entre colegas ou xente así achegada. En todas as esferas podes utilizar o galego. Sí, totalmente. E ademais, como dicía antes, é un o sea, poder máis alá dos tópicos, non? Evidentemente, polo simple feito de falalo, como lle pasa aos cataláns ou aos vascos,
está moi ben e xa non é un motivo máis que suficiente, pero que ademais no noso caso permítenos, a mí, xa vos digo, de verdade que estiven en distancia unha vez un mes en Brasil e, joder, era unha maravilla, o sea, é que poder ir ali, acórdame que había un rapaz suizo que estaba ali de postdoc e eu, sabes, sentíme máis integrado que el simplemente polo puro idioma. E veume gratis, sen necesidade de facer nada máis, sen ter que estudar nada, non? Como Sí, sí. o sea, non podemos rexeitar, é unha cousa que nos suma, non nos resta, non? Sí, sí. Vale, pois nada, pois non te molestamos máis, Xavi, moitísimas grazas. Estamos agradecidísimas por que estiveras esta noite connosco, porque foi brutal. Eu penso que un dos mellores directos dos que levamos, porque é impresionante o traballo que faz, é impresionante o ben que o comunicas. E penso que é destes vídeos que volveremos ver en canto colguemos en YouTube, a xente que queira escoitar en formato podcast para ir paseando ou no coche ou por onde queiras, que son destas cousas que se volven disfrutar porque a física sempre é apaixoante. A física de partículas é unha pasada, pero todo relacionado co CER e, ademais, posibilidades de atopar partículas como as partículas de longa vida que poden cambiar a percepción que temos do universo é pois iso, alucinante. No, foi un placer Que fagas así tan ben, pois é unha pasada. No, a min encantoume o formato e vamos, todo o que podamos axudar, aquí estaremos. Vamos, contade con nós sempre que queirades. Non sei, eso. Simplemente que espero que non fagan unha captura do meu speech a favor do galego que pasan por aí, pero Bueno, que queda pendente, e falo totalmente en serio, que nos reserves aí as prazas para cando pase todo isto, que nos fagas aí esa guía ciclista polo CER. Encantado. Estaría genial. E logo irnos tomar unha fondi por aí. Estupendo. Genial. Pois moitísimas grazas, Xavi. Foi un placer. Boa noite. Boas noites. Unha aperta a todos. Gracias. Vale, Chao, chao.